Son Emilio González Afonso, candidato do Partido Socialista á alcaldía de Verín para estas eleccións de maio de 2011. Verín en estas eleccións pasadas foi completamente engañado polo Partido Popular e polo alcalde que temos, o señor Jiménez Morán, con unha serie de promesas que durante estes 4 anos non cumpliu. Deixou paralizado totalmente o suelo industrial, non fixo absolutamente nada por a rehabilitación do termalismo, tampouco, a pesar das promesas feitas no seu día respecto ao Plan Xeral de Ordenación Municipal, por despois de 4 anos sigue sin aprobarse e, polo tanto, pois con unha parálisis no sector da construción por moi importante. Temos que decir que as cousas negativas que fixo en esta legislatura é a privatización dos servicios básicos do Concello, que deron como resultado negativo unha subida importante das tasas para os veciños. Polo tanto, en esta legislatura o Partido Popular o que nos trouxo foi unha parálisis total no municipio e, ademais, 4 anos perdidos. Bueno, estamos diante dos terreos que van a ser o futuro económico e o desenvolvemento deste municipio de Verín, e que xa iniciamos nós na anterior legislatura e que o Partido Popular deixou totalmente abandonado. Unha das prioridades máis importantes que vai a ter o Partido Socialista se ganamos esta alcaldía vai a ser empezar de inmediato a mobilizar e a activar e a potenciar a construción deste solo industrial para fomentar a implantación de industrias no noso municipio como motor económico do mesmo. Rehabilitar o balneario de Caldeliñas para potenciar o termalismo no noso municipio e crear unha serie de infraestructuras de tipo social, como é o xeriátrico, o centro de día, e tamén edificios e puntos de encontro para que a xuventude poida desarrollar as súas necesidades e desarrollar todas aquelas inquietudes que ten plantexado a xuventude no noso municipio. Durante estes 4 anos, pouco ou prácticamente nada o equipo de goberno actual fixo por eles.